Gracias, presidente. No pasado pleno, esta deputada interpelaba ao vicepresidente un mes despois de ter preguntado nesta Cámara que ia facer a Xunta ante a situación do 112, unha situación de deficiencia en recursos e en coordinación que se acrecentaron, obviamente, co traslado decidido por parte da Xunta de Galicia sen ningún tipo de diálogo. No que moi pronto se localizaron dous problemas esenciais. Un, o derivado da ausencia de diálogo coas plantillas e da ausencia de compensación aos traballadores e traballadoras polo desplazamento ao novo centro de traballo. E outro, derivado da mudanza do sistema operativo. Un sistema que deu fallos antes sequera de que se inaugurase o edificio, algo que advertiron traballadores e traballadoras dende o comezo, preocupados por si isto iba a producir problemas unha vez se iniciara a atención dende o centro da Estrada. Unha circunstancia que, pese a haberse advertido, non tivo ningún tipo de resposta por parte da Administración ata que se fixo efectivo o traslado e se pudo comprobar como as advertencias das plantillas eran fundadas, é dicir, que os problemas xa existían previamente e que, a partir da propia inauguración, o programa seguía sin estar a punto e, polo tanto, unha situación que, ao noso entender, e así o denunciamos nas anteriores ocasións, era unha situación moi grave porque estamos a falar das atencións ás emerxencias do país. Tamén unha circunstancia que se acompañou dunha formación insuficiente co novo programa. Unha circunstancia tamén, ao noso entender, moi grave porque, repito, falamos de atención a todas as emerxencias no conxunto de Galicia. Durante a pasada visita ás dependencias do 112 que realizamos diversos deputados e deputadas a pasada semana, na que, por certo, impediuse entrar o comité de centro, ou dicir, a traballadoras e traballadores desas mesmas emerxencias, nesa visita a Xunta de Galicia recoñeceu os fallos que estaba a ter a plataforma informática, pero quiso minimizar o impacto dicindo que nunca houbera fallos críticos. E eu pregúntome que é un fallo crítico. No debate de abril advertimos que a plataforma tiña fallado estando inhabilitada por bastante tempo, durante varios minutos, acumulando accións que se estaban recollendo co lápiz e papel referido ás chamadas, é dicir, o persoal do 112 recollía por aquel entón, naquel debate, as chamadas a lápiz e papel. Fallos que son moi graves, repito, porque falamos da atención das emerxencias en toda Galicia. Esa circunstancia que nos entender era tan grave e que era evidente cando se tiña advertido xa dende o inicio por parte das persoas que tiñan que utilizar ese sistema operativo, pois debería ter feito que a Xunta de Galicia se sentase a traballar para solventalo canto antes, unha preocupación que debería terlles ocupados día e noite. Sin embargo, non fixeron caso. A nos gustaríanos saber que responsabilidades van exixir a empresa da señora Martín de Pozuelo Román, Atos Spain, porque tiñamos un programa todo agora que funcionaba, gastou o Goberno 1 millón de euros máis outro medio millón de euros en servidores informáticos para un programa que agora mesmo funciona mal. Un programa que dá erros, é dicir, tiñamos un programa que funcionaba, gastouse 1,5 millón e temos un programa que non funciona ben nas emerxencias de Galicia. Quen vai asumir as responsabilidades destes erros? Concretouse ese contrato en 2015, estamos en 2017 e segue sen estar a punto a día de hoxe cando xa están abertas as dependencias. E, polo tanto, se non está listo, alguén terá que asumir esas responsabilidades. O propio día da visita, o día 1 pola mañán, a plataforma bloqueouse outra vez acumulando ata 10 chamadas de emerxencias en cola. Emerxencias que poden ser de todo tipo, alguén que se está afogando, un incendio, un accidente dun barco, absolutamente calquer tipo de emerxencia. É unha situación moi grave e debera ser prioritaria á hora de resolvela por parte do Goberno. Nos levamos pedindo a Xunta de Galicia, pero
porque xa levan pedindo moito tempo os traballadores e traballadoras que se sente negociar, que medie, que trate de resolver o problema. Tamén é responsable a Xunta de Galicia desto, aínda que teña privatizado o servizo, porque esa tamén é unha opción política, algo que xa trasladamos aquí ao vicepresidente Rueda. E hoxe xa non só o pedimos nós, xa non só o piden os traballadores e as traballadoras, senón que hoxe o pide tamén o Consello Galego de Relacións Laborais, que está mediando no conflito laboral e que acaba de recomendar a tanto a empresa como as traballadoras e traballadores que soliciten xuntazas coa Administración, é dicir, con vicepresidencia, para que medie e intente resolver o conflito. Vamos, é o non vai máis, o que levan pedindo meses traballadores e traballadoras. A ver se agora que lle pide o Consello Galego de Relacións Laborais, vicepresidencia se digna en sentarse con esas plantillas a intentar resolver un problema que é moi grave. Por iso, voltamos pedirllo tamén nesta moción, que non é nada extraordinario que a Xunta se sente cos traballadores e traballadoras a resolver un problema que é real e que está aí e que evidentemente é da súa responsabilidade. Ese é o primeiro punto da moción. Pero tamén queremos que se inicien os trámites pertinentes para recuperar o 112 como servizo público, porque o dicía antes, ter privatizadas as emerxencias ou privatizados bombeiros ou privatizado calquer servizo no noso país é unha decisión únicamente política, de responsabilidade política e de solución política. É a Xunta de Galicia a que ten que iniciar os trámites antes de que finalice o contrato para revertir o servizo ao público. E é agora, paralelamente, ademais de resolver o problema actual, cando teñen que comezar a preparar eses trámites para que, cando venza o contrato, se poida gozar dun servizo público de calidade que se poida coordinar entre sí con todos os servizos do país. Unha denuncia que levan facendo profesionais, bombeiros do noso país, os servizos sanitarios durante moito tempo. Esa descoordinación derivada da ausencia dun mapa de recursos que xa nos ten dado moitos disgustos no noso país. O falamos tamén no anterior pleno, o accidente de Fandicosta ou os problemas que houbo co afundimento do Novo Marcos. Pero a Xunta de Galicia sigue mirando para outro lado e, polo tanto, o que queremos aquí é dous puntos que resolvan, por unha parte, o problema actual e, por outra parte, que se fagan cargo de iniciar os trámites para devoltar ao público un servizo que nunca debe estar en mans privadas, porque a atención ás emerxencias é un servizo moi delicado, señorías. Consideramos que está bastante claro e que, a pesar diso, os intentos por intentar desmerecer non só o Comité de Folga e o Comité de Empresa, sino o traballo dos traballadores e traballadoras das emerxencias do noso país non van facer desaparecer o problema. No pasado pleno, o vicepresidente da Xunta de Galicia intentaba desmerecer o que trasladaron no seu momento a Asamblea de Traballadores do 112, a Asociación Galega de Técnicos de Emerxencias, a Mesa Intersindical de Bombeiros, denunciando a descoordinación nese desgraciado accidente do pesqueiro Novo Marcos, dicindo que non representaban a totalidade dos traballadores e traballadoras, que non se representaba a totalidade dos bombeiros. Xa foron contestados polos profesionais trasladándolle que a representación é de máis do 90% da totalidade das plantillas en Galicia. Pero é máis, como el fixo alarde de apoiar mellor ese modelo de voluntarios e voluntarias, tamén temos que dicirlle que hai que lembrarlle que a pasada semana Protección Civil de Pontecesures denunciou a ausencia de coordinación e os problemas que había co 112. Literalmente trasladaron que era como se o 112 non existise. Polo tanto, tanto os profesionais deste país como eses voluntarios e voluntarias que son o modelo preferente, parece ser, do vicepresidente da Xunta de Galicia, denuncian que o servizo de emerxencias funciona mal. E, polo tanto, é responsabilidade da Xunta de Galicia solventar, dar solución a un problema que, repito, é grave porque falamos da atención ás emerxencias no noso país. Mais nada por agora e moitas gracias. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Rivas.